Non lle gusta o mosquito e incienso? Bueno, non é que lle guste. En xeral, os aromas non é que lle atraian demasiado. E estamos a falar do tema do loureiro, que, bueno, parece ser que contén uns aceites esenciais que non é que os vayan a repeler moitísimo, pero sí que é verdad que poden disuadilo, sí. Entón, bueno, o tema de colocar... Tes algún remedio? Sabes fabricar algún... Eu non sei fabricar, pero sei chamar a un técnico que me instale unhas mosquiteiras. Unhas mosquiteiras, puxenas eu, non fai falta técnico, puxenas eu. Sí, son moi fáciles, pero para que che queden ben ben... Ai, non, a miña quedou. Para mí é o mellor remedio. A verdad é que sí que é verdad que os compostos químicos e demais, pois ti podes facer e tal, pero tens que estar aplicándoos ou tens que estar comprando antimosquitos. En cambio, unha mosquitera, o medio físico é o que che vai proteger sempre. Esa é a mellor solución, porque así xa non teñen acceso ao interior da vivenda, lóxicamente. E aparte, o que quere é chuchar na xente. A femia, non é o macho, É de noite cando atacan, A mí non me tocan, porque uns sí e outros non. Este supoño que ninguén che fixo esta pregunta. No, ninguén, nunca. Non, si témolo falado, o tema dos olores corporais, pero non falo os malos olores, No. Digo, as combinacións que ti tes de metabolitos, de bacterias, eso xenera unhas moléculas que se esparcen polo aire que prefiren uns máis e outros menos. Aí estamos vendo ese vídeo en TikTok, que se está facendo viral, non? Un remedio a base de loureiro, a ver. Colleu e triturou así o loureiro. Claro. Botou auga, parece, verdad? Ti extrae aí. O que queremos é extraer os aceites esenciais. Idealmente, de feito, máis que auga, algo aceitoso. Algo aceitoso? Sí, porque esos aceites... aceites... Pois non pasa nada, empezamos outra vez, non pasa nada. Eu creo que si tamén... Cuidado coas cantidades, non fagas como a complemento do polvo. Aí va. Por que? Bueno, logo podemos aproveitar para facer aí un marisco tamén. Un marisco? Os berberechos. Moi ben, eu vou botar un pouco aceite. Aceite importantísimo. E ti vas botando así, pícalo antes, Aí está. Foi o que vin no TikTok. No TikTok, instaleino por este vídeo, para velo. Bueno, ahora estás extraendo esas moléculas... As moléculas do que é o que leva o loureiro. Os olores que... Estou facendo aceite esencial de loureiro. Efectivamente. Molécula de loureiro. Sí, e entón, despois, poño sobre unha gasa, deixo que pingue, pouco a pouco, e teño aceite esencial de loureiro. E isto poño aquí, detrás das orellas. E que lle botaches de momento? Loureiro, aceite... É aceite. E aquilo dala que é? Vinagre ou que é? Eu creo que é licor café. Non, licor café non é. Non, é vinagre. É vinagre? Tamén se lle bota vinagre, Borja? Bueno, si vas facer unha ensalada con isto, sí. Aí xa me pillas, pero probablemente non lle guste o cheiro do vinagre, probablemente se xa repelente tamén. Non me gustan os olores fuertes ao mosquito. Nin o geranio, claro, geraniol. Nin o geraniol, nin a albahaca, co albalcol, que máis? A lavanda? Lavanda, sí. De feito, nos compostos comerciais hai un aceite, normalmente levan aceite esencial de lavanda. É dicir, extraes esos compostos químicos que ti queres, que podes ter ao mellor na canela, como o eugenol, que xa faláramos, ou no laurel. O cravo, isto pinchado. Eu teño outro remedio, pero ese é máis para os mosquitos. Cortas isto pola mitad, un coitelo, e clavaslle desto. Iso vale para exteriores, perfectamente, non? Pero isto bueno, non teño aquí un coitelo, corto pola mitad, así pola metade, e clavolle, vou non abrir, vale? Metes de cravo. É como se o cortara, vale? Vou non facer, pero é así, eu collo. E entonces clavolle así, cravos, así voullos cravando, porque para iso é o cravo. Cravo é unha cousa que agora non lle damos importancia ninguna, pero antes morría xente por culpa do cravo. Verdad? Pillasme de Sí, novo. el Cano e Vasco de Gama deron a volta ao mundo a buscar e matáronos por culpa dun cargamento de cravo. Pero fíjate. Aí está, mira, e entonces eu isto poño aquí, aí no medio, ¡bomba! E os mosquitos non entran na casa. Nas mesas de bravo. Pensade, as velas de citronela é esta mistura. Pero iso, supoño que ten que funcionar perfectamente en exteriores. Se estás fora nunha terraza, iso debe funcionar. Sí, bueno, isto... Non o estou inventando, é algo que fago eu na casa. Estás facendo unha, digamos, propagando eses aromas, eses cheiros que son repelentes, repulsivos para eles. No barco de Vasco de Gama non había mosquitos, eso digo eu. Non creo que houvese. Aí está, mira, aí está, aí, mosquito. E isto, despois xa o vou triturando e xa fago o que é o tal. Pois así estaría, non habría mosquitos. Aquí non hai ningún. Mira, para as pulgas isto valería, porque aí están en cariño todos preocupados, rascando todo o día, coas pulgas. Sí, bueno, o tema de cariño, non? A noticia que xurdiu é por un tema dos gatos. Entón, as pulgas todos sabemos que son, igual que os femias dos mosquitos, hematófagas. É dicir, isto que
comen sangre. Entón, aquí o problema xa non é entomolóxico casi, senón falar que hai que ter esas poboacións, colonias de gatos controladas, non sei se nunha casa particular hai algunha problemática, non? Sí, creo que nunha casa particular en concreto. Entón, bueno, o que habería que facer é ter eses gatos en condicións, porque claro, ti se eliminas a fonte de alimento, tes os gatos con pipetas e con uns collares antipulgas. Ata aí chegamos. Claro. Se solucionamos o problema na orixe, xa está. Sí. Pero senón, cando temos que estar soportando esas picadas das pulgas, algún remedio destes podería valer? Eu no caso das pulgas tamén faría como co tema das garrapatas, sempre que vayas pola zona, non levar as pernas ao descoberto, a pelo descoberto, igual que cando vas ao erva alta onde hai gando, levar as pernas tapadas e os brazos tapados para que non se te poden subir tanto as pulgas como as carrachas. Eu non sei se isto que acaba de facer Marcos Pereiro nos valería, por exemplo, para dormir tranquilos. É que eu creo que o loreiro non pode ser seco. Se nos untamos con ese líquido que extraes de aí, untamos o corpo todo, deitámonos na cama, Hombre, non hai mosquito que entre. que va. No, pero pode che vir, por exemplo, un polvo, unha ameixa, calquer marisco tamén combina ben. Sí. O seiro mariscade va a estar ben tamén, pero bueno.